turno das preguntas ao goberno e o turno das mentiras ao goberno. Porque é tremendo que diga cousas como que non se desprotexe o litoral, cando entre as 4 zonas de protección sería en todas elas que non se podrá construir unha planta de producción piscícola salvo que exista un carácter excepcional e de xeito motivado. En calquera das 4 zonas de protección, se existe un carácter excepcional e de xeito motivado pola Administración da Xunta de Galicia, se pode instalar unha planta. Eu ponho un exemplo, que é unha parte solamente deste plan, que ten que ver con Rombos do Olla e que ten que ver con Babio e o entorno da Ría da Arousa. Bueno, pois como ven, o 100% desa zona da Ría da Arousa é susceptible de ter unha plantación. Eso sí, terá que ter carácter excepcional e motivado pola Xunta de Galicia e por vostedes. Eu non é unha maior. Vostede non é a consellera de pesca deste país. Vostede é a consellera que vai acabar coa pesca tradicional deste país. E máis, e máis. Alguns non nos conformamos con visitar a PASI. E máis, solicitamos ao goberno que nos fixera chegar unha copia do plan, que por certo se negou. Pero ademais de visitar a página, a leímos con moito entendimento. E vostedes falan moi ben de que hai un apartado paisaxístico. Sabe o que diga o apartado paisaxístico? Que hai que pintar de verde os teitos nos planos. Ese é o seu concepto de paisaxismo neste país. É como cando nos vidores de Ferrazo, non sei se se lembra, na Ría da Arousa, no porto de Vila García, onde se acumulan hidrocarburos que poden ser un risco para o futuro do noso país, vostedes dixeron que non tiña ningún problema, que en todo caso se os pintaban de azul que co mar non se distinguían. Ese é o seu concepto de protección. É un neva maior. Desistan destas actitudes, se non queren acabar co pouco que nos queda de costa productiva neste país. Moitas gracias.